Por 8º ano consecutivo e despois do parón vivido pasado ano a consecuencia da pandemia, o Monbus Obradoiro retoma este ano o seu campus de verán en Boiro. Lo que buscamos es acercar más el baloncesto a los chavales y contribuir en todo lo que podamos a su educación, su formación, también a que hagan amigos, a que tengan convivencia juntos, algo que seguro que echan muchísimo de menos con todas las desgracias que nos han pasado últimamente. A verdade é que Boiro a nivel deportivo está sendo un concello moi dinámico porque, bueno, parte do noso presuposto estamos invirtindo en deporte porque deporte tamén é saúde e, bueno, estamos vendo que as escolas deportivas municipais deron o seu fruto e dentro delas tamén as de baloncesto, non? Tamén non me quero esquecer a colaboración que presta o club local, non? Santa Bea na colaboración deste campus e que non que se queden 8, senón que sean 16 e 26. A actividade está dirixida a nenos e nenas de entre 6 e 18 anos, divididos nas categorías de baby basket, premini, mini, infantil, cadete e junior. Desenvolverase nas instalacións deportivas do CEIP Santa Baia e tamén nos pabillóns da Cachada e Barraña. Si la meteorología nos acompaña y no hay modificaciones, tendremos un máximo de 78 plazas por esta normativa, dividida entre las diferentes categorías en función de los espacios de los colegios. Como ven sendo habitual dende o seu inicio, para o desenvolvemento deste campus, o Obradoiro conta co patrocinio da empresa Gealsa. 8 anos celebrando o campus Gealsa, este ano Gealsa Wisi en Boiro. A verdade é que o tempo pasa rapidísimo, non? Parece que foi onte cando empezamos con este proxecto de traer a Boiro un campus de baloncesto do primeiro equipo, que naquele momento o único equipo que había en Galicia da Liga ACB de baloncesto. Para máis información e inscricións, as persoas interesadas poden consultar a web www.obradoirocap.com.